Bos días. Temos que ratificar a inclusión na orde do día do pleno antes de comenzar o pleno. Vai por unanimidade, verdad? Moitas gracias. Comenzamos a sesión extraordinaria no pleno convocado para o día de hoxe ás 12 horas como punto único do orde do día, proposta de acordo para mostrar a condolencia do Concello de Sanxenxo polo falecemento de don Arturo Fontán Bouzas ao intentar rescatar a unha persoa no termo municipal de La Oliva, Fuerteventura, Canarias, así como recoñecemento por esta excepcional demostración de valor individual. Ten a palabra o señor secretario. Os feitos do informe da policía sinalados no informe da Xefatura da Policía Local de Oliva de data 23 de abril relatan e describen a desinteresada mostra de valor individual para intentar rescatar unha persoa pola parte deste cidadán nacido en Sanxenxo e que por motivos profesionais residía de algún tempo en Canarias. O mínimo que pode facer a Corporación de Concello é mostrar solemnemente a condolencia polo falecemento mediante correspondente acordo plenario, así como recoñecer esta actuación mediante o outorgamento á viúva dunha medalla do Concello e propoñendo a incoación dun expediente que rematará poñendo o nome dunha rúa deste termo que sirva para honrar a desinteresada actuación de don Arturo Fontán Bouzas. A vista desto, se propón o seguinte acordo. Primeiro, mostrar a condolencia do Concello de Sanxenxo por o falecemento de don Arturo Fontán Bouzas ao intentar rescatar unha persoa no término municipal de Oliva, Fuerteventura. Segundo, entregar á súa viúva unha medalla do Concello en recoñecemento pola excepcional mostra de valor individual do falecido con ocasión dos feitos acontecidos no Concello de Oliva o día 15 de abril de 2019. Terceiro, propoñer a incoación do correspondente expediente para que o nome dunha rúa do Concello sexa en honra de don Arturo Fontán Bouzas. Moitas grazas, señor secretario. E agora van a intervir os portavoces de cada grupo. Ten en primeiro lugar a palabra a señora Rodríguez. Bueno, bos días a todos. Expresar e reiterar as miñas condolencias para toda a familia. Sinto moito que teñamos que estar aquí pois, por un motivo así. Creo que máis que as palabras nosas reflectan os feitos, as palabras que non son costume que se vexan nun tipo de documento como que realiza a labor da Policía Local. E creo que a Policía Local de Oliva, que foi os que acudiron aquí nese momento, reflictan no seu informe perfectamente o ocurrido. Vou a ler simplemente unhas palabras porque creo que son significativas de que a propia Policía Local, que foi quen acudeu allí no momento, pois fixese e quixese facer constar eso no seu informe E di así: Esta jefatura de la Policía Local, por la información recabada in situ, quiere reconocer el mérito y el valor que mostró el ciudadano don Arturo Fontán Bouzas, el cual, sin importarle el poner en peligro su vida, la arriesgó con su loable intención de ayudar a rescatar a outra persona que demandaba auxilio. Eu creo que o valor da xente non se mide coa forza, sino que se mide co corazón. Está claro que Arturo, isto que fixo, fixo porque tiña un corazón que non lle cabía no peito. Así que creo que todos temos que estar orgullosos de él, estar orgullosos de saber que era un veciño e que leve, pois, o nombre de Sanxenxo como levou. Así que moitas gracias a vos, á súa familia, por estar aquí hoxe. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias, señora Rodríguez. Ahora ten a palabra a señora González Aga. Buenos días a todos y a todas. Quiero transmitir y expresar mis condolencias a su esposa, a su hijo, familiares y amigos de Arturo Fontán Bouzas. Honramos en este acto su memoria y por su actitud heroica y totalmente generosa, al poner su vida en peligro, como luego se constató, para ayudar a rescatar a una persona que lo necesitaba. La verdad es que es un acto que merece este reconocimiento que se está dando hoy y que Sanxenxo se siente muy orgulloso de tener este vecino. Muchas gracias. Nada más. Moitas gracias, señor González Zambra. Ten a palabra a señora Gis. Buenos días. Eu primeiro, como os compañeiros, darlle as condolencias á familia que están aquí, que eu os coñezo. Creo que, como xa mencionaron, eu conocín, aparte do que pasou, que me creo que como un xarro de auga fría, seguramente como a todo o mundo, pero eu conocín a Arturo, traballei con el, compartí moi bons momentos con el, esa quédame na memoria, o que fixo, ese acto de xenerosidade, esa bondade que tuvo, ese heroicismo, esa valentía, creo que pouca xente, seguramente nun momento así igual fai algo parecido. Creo que pa min é un verdadeiro héroe, eu sempre o vou a recordar, creo que este acto, máis que se lle dedica unha calle ou que faga falta aquí en Sanxenxo, creo que o merece, porque xente como Arturo é pouca, entonces eu creo que quero que quede no recordo, eu vou recordar, creo que Sanxenxo o merece, esperemos que bueno, que alí onde este, que como eu penso, estará seguramente velando por nós, porque é unha persoa que, bueno, unha persoa que fixo eso, dar a súa vida por outra, claro, non ten palabras, basicamente. Entonces, nada, gracias a familia por acudir, que pa min é unha persoa que, bueno, manterei sempre no recordo. Espero que aos vecinos de Sanxenxo, pois, fagan o mesmo. Gracias. Moitas gracias, señora Gis. Señor Pita. Ai, perdón, perdón, señor Otero, perdón. Pido disculpas, que ten a palabra o portavoz de BNG, señor Otero. Creo que Señor Otero. Hoxe non é unha cuestión de... Vamos, creo que estamos máis que nunca todos de acordo no que nos trae hoxe aquí e, polo tanto, por suposto, primeiro dirixirnos no nome do meu grupo BNG ás familias, que é difícil poñerse no sitio, verdad, de donde están eles, porque, bueno, non é unha circunstancia digamos, habitual, sino unha circunstancia totalmente excepcional. A nós gustaríanos, ou a todos os que estábamos aquí nos gustaría que hoxe pudera estar Arturo aquí a recoller, porque o simple feito do acto de xenerosidade, de valentía, de decisión, en sí mesmo xa merece o recoñecemento. Podría estar hoxe aquí recibindo a homenaxe que estaríamos dispostos a reconocerlle todas e todos os presentes, simplemente polo feito de facer o que fixo. Pero o tráxico deste asunto é que deixou a súa vida e conseguiu o obxectivo de salvar a outra persoa. Por lo tanto, eso é algo irreproducible que non somos capaces, quizás, nin de chegar a pensar de que fai falta en un instante como ese e o nivel de sacrificio que el asumiu. E entón, nós, como corporación municipal, en nome do 100% do conxunto dos veciños e veciñas deste concello, pois eu creo que o máximo e o mínimo que podemos facer, e o máximo que podemos facer, por desgracia, é elevar á maior altura posible o que é o seu nome, a súa xenerosidade e, en definitiva, o recoñecemento do conxunto da cidadanía de Sanxenxo. Nada máis que decirvos, simplemente acompañar no dolor a familia e aos seus achegados e amigos e unha vez máis eso, recoñecer o acto extraordinario e tráxico, sí, pero extraordinario, ao fin e ao cabo, do que fixo en este caso Arturo. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Ahora sí, señor Pita. Gracias, bos días a todos e a todas. Antes de nada, condolencia, como non pode ser de outra maneira, á familia e, bueno, reiterar un pouquiño as palabras de todos os meus compañeiros. Eu sempre digo que na vida diferencias as personas por tomar decisións e as decisións a veces hai que tomalas en un minuto. E hai quen toma decisións sendo valiente e hai quen non toma decisións porque non é capaz de ser valiente. Neste caso creo que Arturo se diferencia porque en ese minuto de decisión tomou a decisión de ser valiente. Desgraciadamente estamos aquí facendo este acto de recoñecemento. Oxalá non fora así, pero bueno, vai a quedar na historia Arturo para todo Sanxenxo como unha persona que tomou unha decisión valiente. E creo que merece todo o reconocimiento de todos os miembros da corporación como estamos facendo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Pita. Señora Deza. Sí, boas tardes a todos, ou boas días a todos e a todas. Eu suscribir as palabras de todos os compañeiros da corporación, as condolencias, por suposto, á familia, nestes intres que terán unha confrontación de sentimentos de dor e de orgullo. Por suposto, creo que o seu fillo non podía ter un mellor referente tendo un pai como Arturo. Eu, pensando neste tema, pensaba, cando era pequena, Arturo, pai, que pasaba tardes, moitas tardes, con meu avó Dionisio, xogando ás cartas, e as conversacións que tiñan, cando nós íamos tamén a Montalvo, alí moitas tardes, moitas mañáns, a tomar o aperitivo, e pasábamos alí e compartíamos moitas veces xornadas con eles. Recordar que é unha familia moi querida por todos, o que dicen todos, que Arturo demostrou nese acto que desde logo era unha persoa valente, unha persoa de un gran corazón. Bueno, nada máis, que creo que é un recoñecemento moi merecido e que, por suposto, por desgracia, como decía David, é o máximo que podemos facer, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Este, sin duda, é o pleno máis importante que celebramos nesta legislatura. Convocámolo en recordo e recoñecemento a un héroe, Arturo Fontán Bouzas. Non hai palabra que defina mellor o que o noso veciño Arturo fixo, dar a súa vida para salvar a unha muller a que nin quen sequera coñecía. Non hai acto máis solidario na vida. Non era a primeira vez que Arturo rescataba a unha persoa no mar. Estaba pescando, unha das súas aficións máis grandes que tiña, cando veu que unha muller tiña dificultades. Non dudou nin un segundo en tirarse a rescatala, poñendo en perigo a súa propia vida para salvar a rapaza. A súa familia, especialmente a súa muller Ana, o seu fillo Arturito e o seu pai Arturo, están a sufrir a peor desgracia que un pode sentir na vida. Somos conscientes que nada pode consolarvos nestes momentos, pero confiamos que co tempo a traxedia que agora vos inunda vaia deixando paso ao orgullo de ter un marido, un pai, un fillo que se comportou como un héroe. Sanxenxo non vai a esquecer a esta familia e faremos todo o que este nas nosas mans para axudarlles a superar esta situación. Toda a corporación estamos de acordo en concederlle a medalla do Concello a título póstumo e que unha das nosas calles leve o nome de Arturo Fontán Bouzas. En consecuencia, próximamente poñeremos en marcha os trámites necesarios para que sexa unha realidade canto antes. Moitas gracias. Ben, ahora temos que proceder a votar o acordo. Vai por unanimidade, non? Señor secretario, se aprueba por unanimidade. Muchas gracias. E ahora rematamos a sesión, pero antes vamos a proceder a entregar de medalla ao Concello á súa muller Ana e ao seu fillo Arturito. Perdona. Sí. Arturo non pudo nacer nun concello mellor. Levábamos 20 anos xuntos e non había día que non falase de Sanxenxo. Eu estaba sempre orgullosa del, pero demostroume que non puiden estar casada con persona mellor. Grazas. De verdade que moitas gracias a toda a corporación. Non teño palabras. Se queres saludar ao micro, subimos arriba, se queredes. Saludar.